O Concello de Noia mellora a accesibilidade e seguridade na Rúa Sartaña e Rúa de Galicia. A actuación supón un investimento de preto de 30.000 euros. Nos últimos días remataron finalmente as obras destinadas a mellorar os pasos de peóns na Rúa Sartaña e a Rúa de Galicia, en Noia, unhas actuacións que permitiron mellorar a súa seguridade incrementando a visibilidade ao destacado con respecto ao resto de calzadas e adaptalos ao cumprimento da normativa sobre a accesibilidade. Leváronse a cabo distintas actuacións de mellora da accesibilidade, eses investimentos que están vinculados fundamentalmente a zona próxima a dous establecementos comerciais, a dous supermercados como é o Freud e o Mercadona, e tendo en conta que son puntos de unha confluencia importante de tránsito peatonal e tamén onde era necesario mellorar a seguridade viaria. Como consecuencia deso, logo do informe técnico correspondente e da valoración por parte dos técnicos sobre aquelas zonas nas que era preciso incidir para ir eliminando barreiras arquitectónicas, pois se tomou a determinación de contratar esas obras que van a permitir, pois por unha banda, contribuir á redución da velocidade en tránsito dos vehículos que transitan ao longo desas rúas, por outra banda, mellorar as condicións de seguridade, pero fundamentalmente cumplir os protocolos de accesibilidade. Isto permite que se eliminen as barreiras existentes para persoas con mobilidade reducida, así como as non videntes, adaptando cos pasos de cego correspondente e co tipo de pavimento preciso para que non só as persoas con mobilidade reducida, sino tamén as persoas invidentes pois podan determinar ou detectar onde están eses pasos de cebra e onde foron eliminadas esas barreiras arquitectónicas. Esta actuación, que supón un investimento de 30.000 euros, únese así a outras anteriores que mostran a aposta polo Concello de Noia en mellorar a accesibilidade. O montante destas últimas actuacións anda en torno aos 30.000 euros, pero véñense sumando a outra serie de investimentos realizados en esa materia ao longo dos últimos meses, incluso diría que ao longo dos últimos anos se fixo unha aposta decidida para a mellora da accesibilidade en determinado tipo de edificios públicos, e non só mellora da accesibilidade, sino tamén adaptación interior para esas persoas con discapacidade a hora de creación de baños adaptados, de modificación dos espacios dentro dos vestuarios e demais, en instalacións como a propia piscina municipal, e eso supón que prácticamente no que vai deste mandato, pois o investimento orientado a mellora da accesibilidade e modificación ou mellora de algunha das beirarrúas pois supera ampliamente os 200.000 euros de investimento en distintos puntos do término municipal.